En cumprimento do establecido no artigo 195.1 da Lei Orgánica 5/1985, do 19 de xuño de réxime electoral xeral, en virtude do disposto nos artigos 36 e 37 do Real Decreto 2568/1986, do 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, procede a realizar o acto de constitución da Corporación Municipal do Concello de Cabanas. Infórmase de que se remitiu pola Xunta Electoral de Zona dunha copia da acta de proclamación dos concelleiros electos, segundo a cal resultan proclamados os seguintes candidatos: polo BNG, Iago Varela Martínez e Paula González Brueiro; polo PSDG-PSOE, Carlos Ladra Braje, Eva García Mor e Concepción Rodríguez Ferreiro; por Somos, candidatura veciñal, Xosé Manuel Pérez Sardiña; polo Partido Popular, Fernando Couce Rodríguez, Manuel González López, Joel Ares Faraldo, Vanessa Fontán Rico e Rebeca Santamarina Fernández. Procede constituir a mesa de idade cos elixidos de maior e menor idade, que neste caso son Manuel González Vázquez e Rebeca Santamarina Fernández, que podedes ocupar os vosos sitios. Comprobado que está presente o quórum suficiente, declárase constituída a mesa de idade, en consecuencia, declárase aberta a sesión para a constitución da corporación. Dase conta de que os concelleiros electos presentes que figuran na acta de proclamación da Xunta Electoral de Zona remitida ao Concello entregaron con anterioridade na Secretaría as súas respectivas credenciais de concelleiros electos e tamén teñen presentadas as declaracións dos seus bens patrimoniais e de actividades e outras causas de posible incompatibilidade, as cales pasan a integrar o libro de rexistro de intereses custodiado pola Secretaría do Concello. Invítase aos concelleiros electos e presentes que manifesten neste acto se lles afecta algunha causa de incompatibilidade sobrevida con posterioridade á súa proclamación. Se ninguén fai ninguna manifestación, entendo que non hai ninguna. De conformidade co disposto no artigo 108.8 da LOREC, procederase a continuación a formalización do xuramento ou promesa de acatamento á Constitución. Invítovos a todos a que vos poñades de pé, previo chamamento, e prestedes xuramento ou promesa, comenzando polos integrantes da mesa de idade. Ciencia e honor. Coa lealdade do Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Iago Varela Martínez, a continuación. Si prometo, por imperativo legal, acatar a Constitución e comprométome a defender os intereses da veciñanza do Concello de Cabanas e do pobo galego. Paula González Brueiro. Si, prometo por imperativo legal e comprométome a defender os intereses xerais do Concello de Cabanas e do pobo galego. Carlos Ladra Braje. Prometo, pola miña conciencia e honor, o cumprimento fielmente das obrigas do cargo de concelleiro, con lealtade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Eva García Mor. Prometo, pola miña conciencia e honor, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Concepción Rodríguez Ferreiro. Prometo, pola miña conciencia e honor, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Xosé Manuel Pérez Sardiña. Prometo, pola miña conciencia republicana e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Fernando Couce Rodríguez. Xuro pola miña conciencia e honor cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Joel Ares Faraldo.
Xuro, prometo pola miña conciencia e honor cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como forma fundamental do Estado. Vanessa Fontán Rico. Xuro e prometo pola miña conciencia e honor cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Cumpridos os requisitos legais anteriores, declárase válidamente constituída a nova corporación resultante das eleccións celebradas o pasado 28 de maio e vamos a proceder agora á elección de alcalde. De acordo co disposto no artigo 196 da Lei 5/1985, poden ser candidatos todos os concelleiros que encabecen as correspondentes listas e se algún deles obten a maioría absoluta legal dos votos dos concelleiros será proclamado alcalde electo. Se ningún deles obten a maioría absoluta será proclamado alcalde aquel que encabece a lista máis votada. Hola, bons días. Bueno, pois os que queran ser candidatos á alcaldía, pois levanten a má, por favor. Sí, primeiro. Sí. Bueno, pois vamos proceder á votación. Por orden da lista máis votada, hacia menos, como acordamos o outro día aquí neste salón. Votos a favor de Fernando Couce. Ahora, votos a favor de Carlos Ladra Braje. Votos a favor de Xosé Manuel Pérez Sardiña. Polo canto, queda proclamado alcalde a lista máis votada Fernando Couce. Moitas grazas. Fernando, para tomar posesión do cargo. Xuro pola miña conciencia e honor cumprir fielmente as obrigas do cargo de alcalde con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Buenos días a todos. Quisiera comenzar mis palabras agradeciendo al actual Gobierno saliente que está aquí presente los esfuerzos y dedicación y tiempo que han tenido durante estos 4 años. Dar un paso al frente y trabajar por y para Cabanas requiere de voluntad, requiere de sacrificio y estos 4 años ellos lo han estado haciendo. No solo su trabajo, sino también la deportividad democrática demostrada tanto en la campaña electoral como en estos mismos instantes. También agradezco a aquellos que han confiado en la lista del Partido Popular y que nos han convertido en la lista ganadora de las elecciones y la lista más votada. Para nosotros es un orgullo tener tanta confianza de la gente. A todos los demás pueden estar tranquilos. Por nuestra parte encontrarán un concello que gobierna siempre por el interés de todos, que gobierna siempre por el interés de Cabanas, por y para el bien común de Cabanas. Quisiera recalcar que para mí es uno de los mayores honores de mi vida a los que puedo aspirar, ostentar este cargo y tener la oportunidad de trabajar desde él para y por el municipio de Cabanas. Es para mí un gran orgullo y una gran satisfacción poder tener este privilegio que es un sueño hecho realidad. Muchas gracias a todos.
Para rematar a sesión, informovos a todos que foi realizado un arqueo extraordinario de conformidade co establecido no artigo 36.2 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, que está a disposición dos membros da corporación, e advírtese tamén que non se pode poñer a disposición dos concelleiros o inventario de bens, os efectos de dar cumprimento ao artigo 33.2 e 34 do Regulamento de Bens, toda vez que non está aprobado. Se levanta la sesión.